Imos a comezar xa porque temos moi pouco tempo porque ás 8 temos que danzar, non? E entón, bueno, o que imos a facer agora, estamos realmente cos verdadeiros representantes da danza, os portadores e as transmisoras deste patrimonio inmaterial, e entón o que vamos a facer é, se non vos importa, vos presentades vos, decides tamén de que danza vides, tamén que nos contedes tamén dun xeito así bastante conciso a vosa danza. Empezamos por ti, se non te importa. A ver. Bueno, pois hola a todos e a todas. Eu chamo-me Nerea, son a bailarina do Rancho de Reis de Río Frío. Dar as gracias ao Eutropio porque plasmou moi ben nese libro todo o que facemos e que é un orgullo para nós que xente que non coñeza o que facemos ou que sexe de fora, pois que poida velo e nada, que estamos moi agradecidos. Tamén, nós bailamos o día 6 de xaneiro. Si que hai que decir que antigamente, agora xa non se fai, iban os danzantes cos músicos pola parroquia anunciando a chegada dos reis. Iban toda a tarde, pola noite tamén, bebían, comían aí polo medio tamén. Hoxe en día xa non se fai, pero sí que é algo que sí que se facía antigamente, que está guai que a xente o sepa. Nada, nos bailamos 3 tipos de danzas, de paus, de arquillos e de castañetas. Temos 3 grupos, os máis pequeniños que van dende os 4, 5 ata os 10, despois o dos medianos que son todos adolescentes, logo estamos nós, pois que vamos dende os 19, 18 hasta os 30 e pico. Nada, hoxe en día somos 30 bailando e despois hai 5 músicos, 2 gaiteiros, 2 tamborileiros e un bombeiro. Non sei que máis podo decir, pero iso. Sí. Hola, boas tardes. Eu son Xosé Luis Sobrado, son un orgulloso bailarín da danza de xuvencos da provincia de Ourense, esa parte que aquí hoxe queremos traer a conocer porque non se falou prácticamente. Nós vivimos noutro mundo de danzas completamente diferente. Estou aquí coa miña compañera que agora se presentará, representando un pouco esa parte do interior desa Ourense ou Lugo medios olvidados, non por todo. Pois eu son Tatiana e dende fai un ano son a persoa encargada de ensinar os danzantes. Fun danzante por primeira vez aos 12 anos e aos 16 e, por cuestións da danza e das exixencias, pois non puiden seguir danzando e, agora adícome a levar a cabo pois a danza a través do ensino e da Asociación Cultural da Danza e, que despois explicaremos, se nos dá tempo. Sí, creo que é unha particularidade tamén da vosa danza que cada 4 anos se fai a danza. O sea, quería destacar tamén este pequeno aspecto, non? Porque así como o resto das danzas se fan anualmente, esta pois cada 4 anos. Nos podedes explicar un pouco por esa particularidade? Sí. Bueno, eso ven de tradición, de sempre. Así para abreviar, antes tamén eran, como se contou aquí, eran só homes. A finais da década dos 50 pasou do século pasado, foron xa meténdose mulleres, introducíndose no tema das mulleres. Tamén hai que decir que posiblemente sea a danza máis longa, sobre todo xa polo percorrido, porque os danzantes teñen que, entre que veñen dunha igrexa a outra, ao acabar o día danzan 4 kilómetros seguidos, van danzando. A parte das paradas que se fan. Antigamente ainda era máis longa, eran 8 kilómetros ida e volta, porque iban a outra parroquia. É unha das moitas peculiaridades que nos gustaría que algún día viñerades a conocer ali en directo, porque é unha pena que non a coñezades, porque é moi particular en todo, desde a vestimenta hasta no ritual en todo. Que día é? Que día é? É o segundo e terceiro domingo do mes de maio, de cada 4 anos. Agora tocalle no ano no 27, no 28.
no Se 2022. relaciona con algo iso, eses 4 anos? No, é unha tradición. Sí, Tradición que se empezou. preservamos, é dicir, a festa, hai a misa e demais, sí que cada 4 anos, a procesión, pero a danza continua cada 4 anos. É un dato moi peculiar. Hola, moi buenas, non sei se me escuitan. Hai algún aquí que xa me conoce. Son Miguel, represento a danza de Mouriscados. A nosa danza fanse 4 bailes, vale? Un deles con arco, que este de aquí, arco ou bimbio, que chamamos nós. Outro con paus. E 2 con cintas, vale? Un de trenza, cun pau no centro, que se trenza, e outro que bailamos por parellas así enfrentados e cruzamos. A destacar, hai dúas iguales cerca, que son a de Prado e a de a Franqueira, que estaba aí, non sei, creo que xa marchou. Entonces, moito que destacar non ten, porque hai varias parecidas, entonces non destacaría nada principal. Pero bueno, ahora falaremos das problemáticas que temos, que sí que non é o caso de Río Frío, non temos 30 personas para bailar, ojalá fora o caso. Pero esa a maior problemática que temos, que non atopamos xente para bailar. Pero bueno, ahora falaremos sobre eso, me imagino. Gracias. Entonces, Hola, boa tarde. Eu chámome Clemente e veño en representación das danzas da Cervela do Concello do Incio. Que vos podo contar? Eu teño 52 anos agora mesmo, empecé con 14 anos na procesión, na danza. Podo dicirvos que son fillo, neto e ata bisneto xa de danzantes saindo da miña casa. Igual que moitos veciños, é algo que se vai herdando. Vai ser dando, pois cada casa tiña os seus participantes. Entón, pois, Carmen xa estivo falando da danza da Cervela, co cal eu podría falarvos pois de todo o que xa non se comentase. Anécdotas, como nos vestimos, como ensaiamos, que problemáticas temos tamén, que tamén as temos, e bastantes, porque somos unha aldea pequeniña que ten que soportar moito traballo para sacar a cada ano, porque isto sí que cada ano polo día de Santa Lucía sempre que haxa festa de orquestra, porque se festa do pote non hai, ese ano non hai, pero bueno, vai se mantendo. Entón, pois iso, supoño que xa irá saindo, pois é importante pois como nos vestimos. Ese mantón, por exemplo, é o que levamos tanto os danzantes como a xente que leva os santos. Levano colocado en plan de lado, de ombro a cadeira. Entón, pois iso, como nos vestimos, como ensaiamos, como saímos, como representamos a danza, porque cos seus puntos que están ensaiados e hai que preparalos cada ano, e como vamos organizando todo. Bueno, pero iso xa pouco a pouco. Bueno, boas tardes. Eu son Isabel, vicepresidenta do Ateneo Santa Cecilia e do Padroado da Danza das Espadas de San Miguel de Marín, e a verdade é que, oindo falar as anteriores intervintes, somos privilexiados, porque nós temos sobre 140 persoas que bailan a danza das espadas de Marín. A nosa danza procede de 1639. E a ver, parece como moito que teñamos 140 persoas e algún ano 160, pero a realidade é que dende 1639 houbo moitas circunstancias. Como a maioría das danzas empezou con homes, era a danza dos mariñeiros. A partir dos anos 50, a mediados dos anos 50, bueno, pois os homes empezaron a emigrar, que vamos a contar, para buscar mellor vida fora, e non había mariñeiros. Entón, en aquel momento, a persoa que presidía o Ateneo Santa Cecilia decidiu falar coa sección femenina, algo que a maioría da xente que está aquí non saben nin o que era, porque é da época de Franco, indudablemente, nos 50, para convencelo de que collera mulleres para enseñarlles a bailar a danza. A partir de aí empezou algunha muller a participar de vez en cando, pero xa a partir dos anos 80 xa a danza empezou a ser mixta. Visto que a danza entraba e saía, era como Guadiana, perdíase e aparecía, nun momento determinado, no 1990, se decidiu reunir as asociacións culturais, deportivas, veciñais e o Concello de Marín para intentar buscar que a danza tivera unha continuidade. A realidade é que de ano 1990 se baila todos os anos. Se creou un padroado de mareantes de San Miguel justamente para conservar a danza e para que a danza non desaparecera. A raíz de eso, cada vez temos máis xente participando nela. Aquí temos, porque viñeron comigo, unha representación de como nos vestimos, e temos a muller
que leva 51 anos bailando a danza das espadas. Tere, eu me gustaría que subirades ata aquí polo menos para que a xente vos vexa. Ben, a nosa danza bailábase o día de San Miguel, a danza de San Miguel, o 29 de setembro, na época en que Marín, o 29 de setembro, que é o patrón de Marín, era festivo. Deixou de ser festivo, pero ademais no 2010 se nos declarou danza de interés turístico de Galicia e entón houbo que pasar o baile ao domingo posterior ao día 29 de setembro, que quere decir que o 29 de setembro concretamente cae en domingo cada 7 anos é o única, cada 7 anos se celebra en domingo, o resto é o domingo seguinte a ese día, pois porque dá a posibilidade de que máis xente se poda chegar a vela, porque é domingo, xustamente, e ademais tamén facilita que os danzantes e as danzantes estén libres para participar. Nós temos, como se falou antes por parte de outras danzas nesta mesa, persoas que xa non viven en Marín, pero que piden días de vacacións para vir e estar ali. Ensaiamos todo o mes de setembro e temos dous grupos de danza. Unha, meigas e trasnos, que son eles que son os que veñen do século pasado, e logo dentro do Ateneo 3 grupos, un de pequenos, un de medianos e un de maiores. E bailan todos. A verdade é que se nos fai unha procesión enormemente larga, pero isto significa que temos continuidade na garda da tradición. E entón, os que xa somos un pouco maiores, pois nos resentimos, porque estar 2 horas de pé nunha procesión e non sei que, acabamos un pouco fastidiados da espada. Pero a danza continúa co apoio de toda a xente de Marín. Sí, é un día. Como di el, efectivamente, é un día. Moitas gracias. Hola, boa tarde, eu son Kiko, son o codirector da danza de espadas de Redondela, de Penlas Espadas de Redondela, xunto ao meu compañeiro Roberto Maquei. E nada, a nosa danza, bueno, unha danza branca mariñeira dos gremios dos mareantes e das panadeiras, que ten como elemento diferencial as burras e as penlas, que, como xa se falou antes, que non chegamos tarde, que ten que ver tamén coa fertilidade e estas cousas. A grandes trazos, así o que podemos decir, é que é unha danza que vai cunha música, cunha muiñeira que vai en 6x8 de tamboril e gaita, moi recoñecida porque ten unha historia increíble xa recollida por Castro San Pedro. Hai como 20 ou máis partituras distintas da evolución da danza ata chegar a hora. O Limpio Xiraldez tamén, que foi un gaiteiro, está recollendo moitas, bueno, todas estas melodías que se perderon. E nada, trátase da loita entre o ben e o mal, é a única danza, creo que existe, que aínda está o mal presente, xunto ao ben. Bueno, a coca, representada na coca, que foi unha lenda que se fixo despois no século pasado, pero a danza a nosa danza é da Idade Media, do século XIV, creo. Creo que as primeiras foron 1627 ou 1580 e pico. Nada, bailaron sempre homes, por desgracia, ata o ano 1970 e pico, que houve un problema con que non había xente, tiveron que tirar da sección femenina de coros e danzas e bailaron algo parecido, supoño. E agora, nos últimos anos, pois eu máis que meu compañeiro, pois non é a sorte, bueno, vemos que era imprescindible que se uniran as mulleres á danza, está aberto a que bailen mulleres. De feito, temos xa 2 danzantes, dende fai 2 anos, non? 2-3 anos. Algo máis? Sigue ti. Nada máis. Nada. Nós tamén temos unha problemática distinta das 2 anteriores. Nós temos moitísima xente, a danza non baila xente maior, é de rapaces entre 15 e 30 anos, atopamos moita xente que quere bailala e nos atopamos coa problemática de que agora temos que buscar unha solución a tanto rapaz que quere bailar e a tanta xente. Entonces igual temos que, non sei, é unha problemática que temos que solucionar. Porque a nosa danza está limitada a 21 persoas. Sí, claro. Se non somos 21 persoas, entón tiñan que mudar as figuras, porque para enlazar, para formar, posición de inicio e tal, pois, claro, porque non son 2 filas, que podes meter 30 como 40 como 50.
para facer as figuras e enlazar, temos que ser 21. Se non mudaría, tendríamos que mudar, romperíamos a tradición. Pois non o sei. Haberá que buscar solucións tipo facer tres danzas. Nós non bailamos como bailaban fai 50 anos, nin 100, nin 200. Entón, claro, pero bueno, mentras podamos ir ca tradición e respetar o que temos, o que nos heredamos, pois seguiremos así. Boas tardes, o meu nome é Belén e represento o rancho de Guláns. E, comentar así que, o noso día, o día do noso patrón é o 7 de xaneiro e danzamos sempre o 7 de xaneiro, pero como non é un día festivo, pois se celebra o día 6 e o 7, se hai xente disponible e músicos, pois bailamos os 2 días. Nos, a constancia que temos, e así un pouco que nos sentimos moi orgullosos na aldea, basicamente é de que non hai constancia de que se parara de bailar en ningún momento. Entonces, pues lógicamente en algún momento se bailaba dunha maneira máis privada, dictadura, posguerra, etc., pois era unha maneira así un pouco máis privada e un pouco a escondidas do cura, pero sempre se danzou, lógicamente, despois, agora estamos vivindo un momento dorado, que para unha aldea estar rondando os 50 personas como integrantes, o esforzo das personas que estuveron antes e agora están aquí salindo, as primeiras xeracións de xente desde os 7 anos, antes era todo adolescentes e adultos e agora son nenos de 7 ou 8 anos que queren participar nas danzas. Tampouco temos constancia de que foran solo masculinas, é dicir, toda a xente que conocemos, desde a miña bisabuela, que estamos falando de xente do 1903, ou xente que conocemos da aldea, sempre foron mixtos, sí que eran mayoritariamente masculinos, pero en Guláns, non sei por qué, pero sempre houve mulleres metidas na movida, e incluso a foto que teño aquí, que é a foto que nos fixo cambiar, é dicir, esta foto que é a que marca o noso cambio de vestimenta, é unha foto que apareceu nun caixón dunha familia dali de Guláns, e xa nesa foto, que está datada máis ou menos entre o 1908 e o 1913, aparecen 2 mulleres no grupo. O sea que todo, e incluso en archivo da diócesis de Tui, aparece o Rancho de Reis de Guláns, se non me equivoco, creo que do século XVII, a primeira referencia. Aí, lógicamente, non falan ni de homes ni de mulleres, falan simplemente da referencia ao rancho, pero, temos a constancia e todas as persoas que levamos un montón de anos en isto, que eu, que teño 40 anos, levo 25, quero dicir, aquí hai persoas como Marisol que levan 20 anos máis, etc., pois sempre a información é a mesma. Sempre mulleres e sempre continuo. Con máis xente no grupo ou menos, pero, esos son outros cantares. E nada máis. A mí me gustaría lanzar outra pregunta, facer outra ronda antes de abrir ao público. E sería simplemente que contestarades, o que vindes falando tamén en cuanto ás dificultades que poidades ter e tamén aquilo que destacaríades, o sea, non supón Cambia, proba con esta versión. Sí, nada, quería decir que nun suposto cambio, que vos gustaría que non se perdera a esencia da danza, que vos gustaría que se conservara. A ver, esperamos. ¿Cuántas problemáticas? A ver, eu personalmente non sei se... Está mal. Pero queren gravar. Sí, queren. A ver, pro. Extraerse para acá. Sí, a ver. Yo creo que sí. Gracias. Sí, que mirei antes. Ahora creo que sí, ¿no? A ver, eu falo por min e creo que en nome de todos que o que non nos gustaría que se perdese ao final é o sentimento de pertenencia, de familiaridade, porque é o que decía antes a ponente, que o componente familiar é moi importante. E nos alí a mitad somos primos, e o resto son veciños, e primos de primos, amigos, cuñados, todo. Entonces, ao final, é como estás ensaiando, estás bailando a gusto, con xente que coñeces de sempre, que obviamente estamos abertos a que a xente veña se quere, non digo que non, pero que é como esa sensación de decir, estou na casa, estou bailando a gusto, é algo que penso que non nos gustaría que se perdese nunca.
Xa. Bueno, pois nós, a mí personalmente, o que, bueno, eu son historiador, bueno, teño ese defecto dos historiadores de que non se perda nunca a tradición. A tradición, neste caso, a nós é moi ampla. Temos as primeiras noticias a principios do século XVIII, pero xa fala de que se fai desde tempos inmemoriales, e desde aquele eu estou convencido de que apenas cambiou, excepto nos aspectos externos, como foi basicamente o que o atuendo, o vestuario. E que pero que sobre todo que se mantuvera esa esencia de, bueno, son 4 homes e 4 mulleres, 8 danzantes, que se sigan mantendo, porque que non dá a métrica, non dá para outro tipo de números, de danzantes, e que bueno, sobre todo que estuvera ligado ao que sempre estuvo, é dicir, esta é unha danza asociada a unha romería, unha tradición que temos ali que se chaman as mudacións, que é unha mudación da Santa Isabel que a Santa María de Xubencos, bueno, nun primer domingo, no segundo a inversa, non? Entón, que vai asociado sempre a eso, que vai asociado tamén, pues, sobre todo a manter esa tradición, é dicir, ao marxen de creencias religiosas, porque esta danza seguramente que estábamos falando aí, antes falaba, bueno, os ponentes, de que, bueno, da posible orixe, eu entendo que esta posiblemente sea pagana. De feito, é a Virxen de Xubencos, o Xubenco todos sabemos que é a cría da vaca. Hai unha cousa moi curiosa asociada a esta festa, que é que hai unha bendición de varas, das varas do gando, que iban daqui da provincia de Pontevedra, pois acudían máis de 500 personas un domingo a bendecir as aguilladas, as varas. Bueno, iso é un orixen, denota un orixen, desde logo, bastante anterior, e tamén é a protectora para que as vacas se empreñen ben. É dicir, hai un trasfondo, non? E esta danza vai asociada a iso todo. E independentemente, como digo, de creencias ou non, esta é unha danza que vai unida exclusivamente a ese acto, non? E a min gustaríame que se mantivera. Bueno, con respecto aos problemas que nos pode pasar, xa falaremos despois, pero bueno, tamén temos. Pero bueno, aquí, non sei se... Sí, non, suscribo as palabras do meu compañeiro. O sea, o que máis nos preocupa é manter viva esa tradición e o número de danzantes, pois que non é doado, ademais, bueno, nos temos unhas premisas para que poidan danzar e últimamente pois xa abrimos un pouco máis o abanico porque é imposible. O sea, tamén queremos que se sean rapaces, que se sean solteiros da parroquia, e bueno, pois... Sí, eso son premisas de sempre. Moi... bueno, agora intentamos abrir un pouco a man nese aspecto porque senón é imposible. Sí, viñamos Eso é o falando... máis importante. O sea, hai moitas máis cousas, pero bueno, a destacar... Viñamos falando antes, bueno, hai dúas compañeras máis aí, Rosa e Concha, que viño con nos, e viñamos falando desa preocupación, non? É que o relevo xeneracional danos envidia ver como os de Marín teñen cente, pero nós temos o contrario, non? Lucha. A min o que non me gustaría perder é precisamente, comentaba antes a poñente Carmen, creo que ese vínculo que había coa danza, o pobo, esa relación veciñal que se fai, e hoxe en día, pois por culpa da tecnología, o que sea, estáse perdendo. Tamén a música que este ano rescatamos gracias a Xulio Alberto, que ele é gaiteiro, e este ano ou ano pasado, non me acordo si cando foi, rescatamos unha peza que tocaba o seu abuelo, xa daquela, foi ano pasado, verdad? Precisamente nas cintas, unha peza que tocaba o seu abuelo estaba completamente olvidada, eu non conocía esa peza e recuperámola e a verdad que é moi bonita. Pero bueno, a destacar eso, o que xa comentou Carmen antes, sobre todo ese vínculo veciñal e que nos fai ao final facer vida no pueblo. Se non temos eso, tamén truxen o Bimbio por comentar eso. Nos este Bimbio, hai moitos que, me imagino, os de Río Frío, creo que non facedes, este é natural, non é de goma, ni así, hai outras... Sí, antes usábamos Bimbios e agora é como... Exactamente, é artificial, digamos. Nos intentamos manter, que hai algúns que xa non queren facelo así, pero bueno, intentamos manter ese tipo de
de Bimbios precisamente porque quedamos un día a facelo, ir a collelo, ir a non sei que, si perdemos, vamos perdendo eses pequenos detalles que tal, vai todo a ruína, digamos. Pois eu coincido basicamente tamén con os meus compañeiros. A mí o que non me gustaría que se perdese nunca é ese sentimento de orgullo e de esforzo que conleva todo o proceso do que é a danza e a organización da procesión e dos danzantes e todo o proceso en xeral. Neste caso, no noso caso son sempre número par de danzantes, sempre homes. Últimamente é así, pero é así. Por problemas técnicos foi unha rapaza, unha veciña, pero foi un ano puntualmente. É sempre número par. Este ano fomos un paso máis adiante e puxemos 6 danzantes. Vale, a parte diso, hai que pensar que son 5 imaxes que hai que levar. Cada unha ten que ir levada por veciños e veciñas ataviados tamén con mantos e que alimentaria propia do que exixe a danza. Iso, ademais, hai que pensar en que hai que recolectar flores, mirto, para poñer os santos fermosos para ese día. Todo iso é un proceso moi laborioso para poucos veciños e, evidentemente, para que luza ben. Ese esforzo, ese orgullo, ese desexo de que tanto xente do veciño da aldea como moita xente que saiu da aldea e se foi vivir para Madrid, Barcelona, pois haber problemas que non hai veciños, sigue participando na danza e na procesión. Pois iso é o que é interesante que nunca se perda. Ese interese, ese orgullo, ese desexo de colaborar para que saia adiante e o orgullo de participar nela como un membro máis de cada ano de cada casa. Ben, eu creo que nós estamos nun momento feliz, a realidade é esa, e me gustaría que non se perdera este momento feliz. É certo que, non o dixen antes, pero dixen que temos 4 danzas, que hai tempo xa, desde 1990, que abrimos a danza a rapaces, porque creíamos que o futuro de que a danza continúe está en que empecemos cos nenos e entón empezamos con nenos desde os 7 anos. O primeiro ano, a verdade é que hai que ser moi condescendientes. Son nenos que teñen 7, 8, 9 anos e aínda o ritmo non está moi collido, pero sí que poñen interés e para nós eso é o máis importante. E é verdade, ademais, que son fillos, fillas, netos, netas de xente que aínda está bailando ou que pasou pola danza bailando. Mentras non perdamos eso, o único que nos preocupa agora mesmo, neste mesmo momento, e vos parecerá estrano, é que nos estén cambiando o nome no noso pobo. No noso pobo se inventou unha festa de beber a que lle puxeron de nome San Migueleiro. E a celebran o sábado anterior a San Miguel. Entón, a xente agora xa empeza a chamarlle a danza de San Migueleiro. Parece unha tontería, pero é que eso desvirtúa totalmente. A danza é na honra de San Miguel, por eso se chama Danza das Espadas de San Miguel. Isto é unha danza que se baila despois dunha misa. Está unida á religión que iramos ou non. E entón, en este momento o que nos preocupa é ese asunto, porque creemos de verdade que o futuro, no momento que abrimos o espazo a nenos e nenas, está garantido. Espero non equivocarme. A ver, pola nosa parte, retomando a pregunta que facías o que nos preocupa e tal, témolo falado moito, de feito é o tema que máis falamos últimamente, eu e Robert, é a desvirtuación, exactamente. A danza de redondela nunha época estivo moi desvirtuada por certos factores que nos creíamos que eran fatais, non? Sempre íamos a donde nos chamaban, a Luar, chamabannos de Factor X, de non sei onde. Entonces, cando acollemos nós, cortamos de raíz. Eu creo que o sentido disto, dos nosos momentos culturais, destes elementos, é que se vexa no lugar preciso e no momento preciso que se fai no ano como se fixo toda a vida. Nós non temos problemas en evolucionar a música, porque xa vos dixen antes que temos máis de 20 partituras da vestimenta, na danza das espadas e penas de redondela xa hubo
moitísimas figuras que se cambiaron, outras se recuperaron, pero o que nos importa e o que debemos ter conciencia é de que o elemento ten que xurdir nese día, o xoves e o domingo do Corpus. E quen quera miralo ten que ir a Redondela. Nos non vamos prostituir, entonces temos esa preocupación. A quen lle vamos deixar, claro, porque cada director e cada terá o seu criterio. Si é unha problemática que temos aí, bueno, un run que nos parece moi importante, pois iso, que sexa no momento. De feito, non solemos ir, vamos igual a algún certame de irmandade con Portugal, con danzas específicas tamén, pero non pensamos ir a Factor X, ni a Cristo Mejide, o sinto moitísimo, pero a Luar tampouco. E a bodas, por cartos, pois tampouco. Como xa nos teñen convidado para ir a bodas, convidado non, bueno, que nos querían contratar para ir a bodas. A danza das espadas e penlas non ten sentido que vaya unha boda, ninguna. E o tema do luar, o mellor, é un tema interesante tamén a tratar despois. Sí. Vale. E a nosa preocupación o máis bonito de todo o que se fai no Rancho de Reis de Guláns, e como supoño que a cara dos concellos, aldeas de por aquí, é a unión que genera pois esta actividade. É dicir, pois nos últimos anos pois o mellor lideramos un pouco os ensaios unhas personas, pero se esas personas non estamos, calquer persona do grupo é totalmente voluntaria, pois no momento cada un, o sea, os sombreiros das mulleres, os gorros dos homes, etc., pois son de fabricación propia e autónoma. Entonces, bueno, pois esa colaboración de pois un pai, dunha nai, dunha abuela, dunha veciña que non ten nada que ver, pero como é da parroquia, pois quere participar, colabora moita xente pois entregando flores ou enredando, pois cando se fan os arquillos son bastante laboriosos, entonces sobre todo ao final a hora de coser hai que ter maña, a maioría de nós pois non temos maña cosendo, entonces tiras aí de contactos veciñais e esa unión. Entonces realmente eu mesma son a que colle vacacións todos os anos. O día 7 de xaneiro para min é algo sagrado no traballo, e como a min, pois, moitos compañeiros que non é do rancho, sino da parroquia. Normalmente, pois, un 7 de xaneiro ou un 6 fai un frío horrible, unha niebla escandalosa e os pés se congelan, pero é un día sagrado. Entonces, é moitísima xente da parroquia e así, entonces, pois, que siga, que así sea, que siga. E despois falamos de Luar. Sí. Bueno, temos pouco tempo, pero se alguén do público tamén quere facer algunha pregunta ou aportación. Sí, podes facer. Quería facer moitas preguntas, pero non facer poucas. A primeira, pois, non moi agradable escoitar a representante da danza de Marín recalcar un detalle que non debemos olvidar, e é que son danzas religiosas. Todas se dan un contexto religioso, nunha profesión religiosa, son absolutamente católicas. Por ese motivo, chamou moita atención o que dixo a representante da danza de Guláns, que o cura perseguía a danza en certa forma, pero na época franquista, que estuvo como reprimida por a Iglesia, porque é moi sorprendente, porque ese tipo de danzas, ainda que aquí as vexamos como nosas, son danzas ordinarias, son moi habituais, o sea, Ourense está inizado delas, Zamora está inizado delas, León está inizado delas, Logroño está inizado delas, toda a provincia está inizado destas danzas. Hai miles de danzas así, por Europa variante, como eu decía Luis Costa Riquillo da súa intervención. É algo normal, non ten nada de singular, entre comillas, e tengo xo pensamos como algo singular. Pois tamén, despois, unha curiosidade máis en relación ao tamén, por si alguna vez escoitaste nos vosos lugares a denominación de danzas francas. Como a xente maior que chamase así, xa desa maneira, por facer algo así, porque a mí me parece que personalmente unha denominación moi desafortunada. Incluso de danza, por exemplo, ese tipo de danzas religiosas en Portugal ocurre inversa. Son bailes, o baile dos ferreiros, o baile dos pauriteiros, son bailes sempre. En cambio, danza movida, danza en cana verde, danza en chula, danza en outras cousas. É xusto a inversa, non? Pero o que máis me chamou a atención foi esa particularidade de que Franco, un pouco, o goberno franquista perseguía algo que era
absolutamente religioso, que estaba moi ben visto en toda a península, e que hai lugares maravillosos, por exemplo, Segovia, que está un trenzado de danzas e que están tan orgullosos están que hasta teñen na Diputación Provincial de Segovia un departamento exclusivo a estudiar as danzas de esa provincia. Sí, claro, Sí. despois. Vale, sí, o comentario da Iglesia, por suposto que somos da Iglesia, do cura e de moitos veciños. É dicir, era un momento da historia deste país donde se acusaba e non se demostraba nada. Quero dicir, porque eu falo pola parte que eu conozco, a maioría das veces estaba prohibido ou perseguido pois por moitos motivos, porque se creían as mentiras, porque polo que fora, que non vamos a entrar en iso agora, porque entendían que era algo galego, que era algo propio, e era unha parte os nacionalismos, era unha parte que non estaba ben vista. Que eu non digo que agora non estén orgullosos, e eu levo 25 anos e nunca sentín iso, pero por exemplo, xa miña nai, que cando bailaba e era de, pois miña nai é de que ano miña nai, 57, pois no 67, que xa estaba bailando, e se non me equivoco Marisol botame un capote, pero creo que ti por aí seguía vendo ese ruge-ruge. É dicir, non sei en outros, pero eu, polo menos en Gulán, sí. Que pasa? Que había moito, é dicir, por exemplo, o veciño de 2 casas máis adiante os meus abuelos era un dos que non se podía enterar de que se estaba bailando, porque era como unha man dereita, unha persona de confianza pois da xente do réxime, por exemplo. E máis, eu de pequena pensaba que era o alcalde de Guláns, o sea, que imagina. O que mandaba un señor e xa morrera Franco, Dios sabía canto. E, bueno, non sei. En Redondela tamén hai documentación fotográfica e xeino, porque na miña casa, meu irmán da miña avoa, meu tío, miña avoa foi penla, meu tío levaba coca, e hai documentación fotográfica onde a coca si subía á igrexa de Redondela. Desde que eu tiño uso de razón, a coca ten prohibido subir a costa da iglesia, a coca de Redondela. Por iso estou dicindo que esta muller seguramente ten razón do que dixo. Sí, sempre. Orden do cura, non orden de... No caso da coca pode entenderse, porque é unha representación do mal ou algo así, pero en xeral estas danzas non solamente contaban o apoio completo da Iglesia, sino que a promoción da propia Iglesia, que onde teñen sentido e onde se desenvolven durante todos estes séculos. Todas estas ventelladas, as iglesias están moi ben documentadas nos arquivos. Disculpa, vamos a pasar a, se non, xa nos temos pouco tempo. Alguén máis quere facer... Sí. Eu creo que tampouco. O problema das danzas en esa época era que estaba prohibido as asociacións, xuntarse xente. E entonces non se podía. E por que se empezou a danzar o toleto? Por lo medio da falanxe, na sección femenina, que montou a compañeira, como era na sección femenina, eran torres, como parecía que eran torres. E entonces empezouse a salir por ese lado. E se empezou a meter na iglesia, que antes a danza de Marín non era na iglesia. A danza de Marín salía un día sin contar na iglesia. Danza gremial. Empezou a raíz de Marín, non sei noutros lados. Alguén máis quere intervir? Ou queredes comentar? Sí? Sí. Bueno, pois vou facer de abogado do demo. Bueno, esta é unha opinión personal. Eu creo que, bueno, un pouco redundando o que xa se falou aquí, eu creo que iso ten un contexto, non debe sair dese contexto. Apoio o caso dos compañeros de Redondela que decían que ni luar ni nada. Eu con todos os respetos do mundo para o luar e para todo tal, pero estas son danzas que naceron para un determinado día, para cunha determinada función. De aí dese marco non deberían salir. Esa é a miña opinión personal.
Si eu concordo co que están dicindo eles, ademais de que moitas veces pódese acoller unha certa danza ou con unha certa peza para bailala quitada de contexto, que é o que están dicindo eles, e ao mellor os que o están facendo sí que conhecen o contexto no que se fai, pero moita xente que pode ir a miralos, non sabe realmente por que se fai e perdese esa esencia de faise tal día, faise por tal motivo, facíase tal, agora faise así. Entón eu creo que debería conservarse íntegro dentro do posible, tal e como se facía, e intentando respetar o máximo posible a tradición, e facéndose no sitio no que se fai e o por que se fai. Bueno, redundando no que eles dixeron, e como decía a poñente antes, unha cousa é danza e outra é baile. E eu creo que con eso está a resposta dada, sabe? O sea, unha cousa é a tradición de unha danza e outra cousa é ser un grupo de baile. Non é o mesmo. Entón, nós tamén pensamos que hai que separar unha cousa da outra, porque ao final corre o perigo de comercializar un evento como estos. E isto non é, como decían os compañeros de Redondela, isto non é para ir a Risto Mejide ni para non sei que. Isto está relacionado coa nosa idiosincrasia, coa nosa cultura e coa nosa tradición. Entón, celebrar un día, ao final claro, é celebrar un día. A festa do pueblo, é para o pueblo, non é para... Vamos a... por aí adiante a bailar, non? Por poñer un punto de color discrepante. A ver, eu recordo, falo da danza da cervela en concreto, hai anos o grupo María Castaña viña de recollela e no seu labor facía distintos ciclos da vida galega, dende a época do liño, a época das romerías, e reproducía uns puntos da danza da cervela. Para mí non ten ningún problema. Por que? Porque é unha inspiración nesa danza. A danza da cervela bailase diante da igrexa da cervela, con veciños participando veciños da cervela, nun contexto concreto e nunha situación determinada. Que haxa un grupo tradicional que recolle uns puntos para integralos no seu traballo, para mí non desvirtúa para nada a danza da cervela, porque será outra danza fundamentada nesta. A nosa é a nosa. E, dende o momento que sai do campo da festa da cervela, xa é outra. Xa non ten nada que ver ca nosa. Basándose nela para facer o seu traballo, ben, que tampouco se fixo na súa totalidade. Foron 2 ou 3 puntos que se levaron con 2 santos que se levaron, que nin son os santos da cervela, nin a decoración da cervela, nin o campo da festa da cervela, nin o señor, nin os veciños da cervela, nada. Así que para min, en principio, non se desvirtúa porque é outra cousa, non é a nosa, é outra cousa que se baseou na nosa. É a miña opinión. Bueno, pois non sei se queredes comentar algo máis. Sí. Porque, bueno, iso de Moriscados, como Miguel, que tamén participei na danza. A miña pregunta é porque, claro, algúns ves que tedes moita participación, non? Me chama a atención, por exemplo, Redondela, que decía que de repente que hubiera un cambio e que tiñades demais e que non sabíades como seleccionar. Tamén son outras de programación distintos. É lógico. Claro. Pero a miña pregunta, aparte de apostar polo relevo seleccionado de incluir, si levastes a cabo algún tipo de, non sei, proposta, medida, algo que crees que eso fai que haya, non sei, ou emulas, que é un núcleo máis pequeno e tendes unha cantidad interesante de persoas. Sí, Que crees que motivou a que haya máis persoas participando? Que pasa? No noso caso tamén limita a idade. A nosa danza é un pouco exixente. Son 11 minutos. É moi física. É moi exixente. Un rapaz de 40 anos, un home de 50, non é capaz de acabala. Non é capaz de acabala. É un rapaz de 10 anos, 12 anos, 13, tampouco é capaz nin de empezala.
Pero bueno, Entón, habería que buscar limitamos. fórmulas tamén, podese acotar recortar a música. Pero claro, xa cambiarías. Sí, pero para integrar os pequenos. E o ritmo do tambor é ese ritmo, pam, pam, para, pam, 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 para, pam, pam, pam. E aí, pois, son dúas de dereita, dúas de izquierda, dúas de dereita, é algo non, é exixente. Entón aí limitas a idade dos bailaríns. Claro, que nos vemos limitados porque al final o noso grupo, digamos, que é como adolescentes. Nos tendríamos que ampliar. En vez de reducir, tendríamos que ampliar o grupo a 60 ou 70 anos. Non? Claro que nos A inversa totalmente. Claro que nos atopamos con xente moi xoven que quere bailala, porque, bueno, porque gusta moito, evidentemente. Temos xente incluso de fillos de emigrados que estiveron en Argentina que queren bailar agora porque o seu avó bailou fai cando era pequeno, estas cousas. E despois temos xente que non a quere deixar, con 30 anos. Claro, e temos que decir, mira, Temos que largalos. Non, é unha presión bastante importante, non? claro. Que bueno, que depois ao final tamén se van indo porque cando ti tes 30 anos e bailas... No, porque vamos a ver, rapaces que tiñen xa 30 anos, 28 anos, 26, e entra unha remesa, claro, unha remesa de rapaces de 17, 18 anos, como que xa os van botando, sabes? Claro. No caso de Guláns son momentos. O sea, por exemplo, cando empecé con 13 anos, o sea, con 15 anos, perdón, 13, 15, bueno, foi casi un por favor. A persona que dirigía en aquel momento, pois había un grupo de baile gallego, estaba, bueno, medio arrugado tal, e entonces, bueno, as 4 que íbamos a pasar o día ali a Casa da Cultura, pois unha señora, bueno, unha chica, dixo, nos queredes bailar? E éramos ela e 3 chavalas que acabamos de empezar, 4 mulleres e os homes sí que eran os mismos, 4 homes. E pasamos había momentos nos que íbamos xustos, porque, bueno, unha persona ela podía traballar ou tiñas un examen con 15 anos e ao mellor pues, tiñas que estudiar o que fora e había momentos de dificultad, sempre fomos, pero había momentos de dificultad e despois empezou pois son xeneracións, é dicir, pois amigas que empezan a mirar que pues, xente da súa edad está bailando, que non só é cousa de maiores, despois nós temos a suerte de que o abanico xa vai desde nenos hasta pues, personas adultas, pois as máis maiores sí que é verdad que non bailan algunhas das pezas, porque as pezas son máis exigentes físicamente, pero bailan outras que son máis lentas, quero dicir, vamos adaptando. E agora, casualmente, bueno, foi por unha actividade extraescolar e, bueno, trataron este tema e todos os nenos do Colegio Guláns querían bailar o rancho. Entonces, si inda por riba tiñan axuda moito que haya un colegio e algún tipo de vinculación coa aldea, é dicir, pois, ainda que vivan en Cristiñade, pero a súa abuela é de Guláns, tal. E esos grupos de, pois mira, o primeiro día que collemos, digamos, nos a directiva, se presentaron 24 adultos e 22 nenos. E as 3 novatas que estábamos ali foi como, e agora como xestionamos isto? O sea, sabes que os maiores van a empezar a cair por el traballo, por pero quedaron 6. E dos nenos, bueno, pois os nenos están máis habituados ás extraescolares, bueno, outro tipo de ritmo, e sabes que van a aguantar hasta os 16, 17, igual que me pasou a mí. E cando chega esa edad, pois dices, bueno, pois pensas en deixalo, ao final nunca o fixen, pero pensas, pero despois con 23, 24 volven, porque se lle gustou, volven. Sabes que pasa iso, pero claro, é unha casualidade, o sea, eu cando empecé era por unha falta de xente e ahora mismo estamos encantados de la vida porque hai un montón momentos, hai que aproveitalos. Bueno, creo que agora imos acabar porque van a danzar agora imos ter a actuación do rancho de Reis de aquí, de Río Frío en a praza e... Como, perdón? Diante da igrexa para manter tamén a tradición e, bueno, darvos as gracias a todos e a todas por vir, bueno, por contarnos a vosa tradición que se ve que está viva e é un gusto
tamén gracias por acompañarnos neste Día Internacional do Patrimonio Material.